A historia que lles vou contar é a dun home que se chamaba Serafín Ortiz. É unha historia edificante. Sentencia, ou que se di sentencia non sei se ten, pero desde logo sí que nos ven a amosar que ás veces as cousas acaban saindo por onde ninguén esperaba que saíran. Deixei amañado o meu testamento moi solemnemente e deixei mandado que no seminario quede un legado para un dos vosos fillos para que estuda a carreira de sacerdote. Serafín estaba encantado coa morte de Dona Basilisa. Son Antón Madureira. Estamos? Antón Madureira. E ninguén me pon un mal nome. Nin o meu pai que gloria estea. Marina, por os cravos de Cristo que son eu, Serafín! Pero non teñen vostedes motivo para preocuparse. Porque con todo o que eu sei, eu canto rezos para o paz do seminario, é sempre cando tiñamos o que non ser preciso. Quero propoñerche un asunto. Verás. Socorro! ¡Ay, fillo de puta! As historias de demos aparecidos, voulle sacando unhas pesetas. Se és de mal feitizo, libérame, Domine. Iso xa cho teño dito que che quede ben claro. As vellas non se lles toca ningún pelo. Se és tocado a xente diversa, libérame, Domine. E o que che pasa que non tes collóns? E se és tocado a Satanás, réqueme.